Bueno, moi bons días. Vamos a empezar con este pleno extraordinario que abarca, neste caso, pois, un punto, dous puntos, que o primeiro é o dos 20 créditos, non, extraordinario. Bueno, entonces, ten a palabra a secretaria o Santi para falar do tema este do punto este do plan do grado extraordinario, o que vai decir, non? Lo que acabamos de decir, habilitamos una modificación presupuestaria a través de un crédito extraordinario con bajas de las aplicaciones orzamentarias para poder habilitar los 125.000 euros necesarios. Vale. Isto é, agora este punto. Sí. Temos que aprobamos o punto este do expediente este de crédito extraordinario. Vale. E o punto 2 é o que estábamos a comentar. É, debido ao gasto este plurianual da obra extra de corrección de Rua dos Mollados e a Forcaria. Vale. O tema dos datos é os que estaban na agora. É dicir que o proxecto vai a un coste de 605.075,49 e este ano, é dicir que na anualidade do 25, pois ponse por parte da Xunta 128.187,07 e por parte do Concello ten que facer a aportación de 55.023,03. Na anualidade do ano 26, a Xunta fai a aportación de 295.158,77 e o Concello temos que aportar, que vai tirar con cargo ao presupuesto do ano 26, 126.496,62. O que total que fai que, no total do cómputo total do proxecto, o Concello termina aportando 181.519,65 e a Xunta 423.545,84. Iso que fai o total dos 105.075,49, que creo que os porcentajes son 70% a Xunta e 30% o Concello. Son os porcentajes, non? Entón, como que se quere citar agora a obra nesta anualidade para facela entre 25 e 26, pois por iso nos pide que temos que generar este crédito que está checa dos 55.023. Solamente someteron a aprobación do pleno tanto o punto do crédito extraordinario como o de aprobación, neste caso, do proxecto este e desas, estamos estes comentarios, sobre todo do ano 25. Estamos todos de acordo com eles. Ben, pois, habendo máis do que tratar, todos levantamos a sesión.